xornada de martes en Ourense amañecimos con ceos parcialmente cubertos e aínda que é certo que a medida que avanzaban as horas se foron abrindo claros, esa nubosidade acompañounos ao longo do día, polo tanto esas nubes e claros foron a tónica habitual da xornada de martes. Moi boas. Antes de comezar coa predicción meteorolóxica en sí, imos amosarlles esa imaxe gañadora do noso concurso que nos enviaba José Luis Barros desde Sanxenxo e que mostraba esta fermosa panorámica. Pois ben, entrando xa en materia na predicción meteorolóxica, para a xornada de mércores imos a continuar nesa zona intermedia entre as altas e as baixas presións, aínda que, eso sí, agárdase que o anticiclón se achegue, aínda que timidamente, polo tanto, esperamos que o mércores teñamos ceos un pouquiño máis despexados que na xornada do martes. Como dicíamos, amañeceremos, eso sí, con algunhas nubes baixas, especialmente probables nas comarcas da cara oeste da nosa provincia, esas comarcas entre Ourense, Celanova, Maceda ou incluso Xinzo, onde, ademais desas nubes baixas, tamén é probable a aparición de néboas. Pero, a medida que avancen as horas, van sair dispersando esas nubes e xa durante a mañá imos a ter ceos prácticamente despexados en toda a nosa provincia e os ceos lucirán azuis en gran parte do día. Eso sí, as temperaturas non van a experimentar grandes cambios, as máximas que se manteñen en valores estables, na contorna dos 25 graus, por exemplo, 24 que se esperan en Celanova ou Bande, 25 en Maceda, e algunhas comarcas achegándose cara aos 30, pero sen superalos, por exemplo, os 29 que se agardan no Barco. É dicir, temperaturas baixas para esta época do ano. As mínimas que poden baixar 1 ou 2 graus, pero aínda quedan por encima dos 10 graus, polo tanto, noites que van a continuar sendo bastante agradables. En canto a comunidade galega, esa situación intermedia na que nos atopamos vai a provocar que amanezamos con ceos moi cubertos de novo nesa metade norte debido á influencia deses ventos de compoñente norte e ceos máis despexados, nubes e claros, como comentábamos na metade sur nesas primeiras horas do día. Nesta metade norte tamén podemos ter a formación de néboas na zona litoral da Coruña e de Lugo e no interior tamén destas provincias. Sen embargo, a diferencia do martes, o mércores parece, como comentábamos, que o anticiclón vai a facer máis efecto e vai a despexar toda a nubosidade prácticamente en toda a nosa comunidade, dando lugar xa a unha tarde moi despexada. Ceos prácticamente despexados, ceos azuis na metade sur e a apertura de grandes claros na xornada de mércores na metade norte, coa excepción da Mariña Lucense, onde aí sí que as nubes baixas poden ser algo máis persistentes. Tamén, xa nas últimas horas do día, pode comezar de novo a chegar esas nubes baixas dendo norte, pero, en xeral, xornada bastante soleada na nosa comunidade. As temperaturas, como comentábamos, sen grandes cambios, máximas estables, aínda que, eso sí, con ese contraste entre o norte, onde apenas se superarán os 20 graus, por exemplo, a Coruña con 21, e temperaturas un chisquiño máis elevadas a medida que nos desplazamos cara ao sur, por exemplo, eses 27 de Pontevedra ou 29 de Ourense. As mínimas, como comentábamos, baixan un pouquiño, pero nas grandes cidades galegas van a quedar entre eses 11 graus de mínima que marcará Lugo, eses 15 que marcará Ourense, polo tanto, noites que continúan, como decíamos, bastante agradables. O vento de compoñente norte, que en xeral será frouxo, salvo no litoral de Pontevedra, onde pode ter unha intensidade moderada. Se xa ampliamos a Península Ibérica, aí sí que o anticiclón vai a exercer maior influencia. Como podemos ver, ceos prácticamente despexados na Península Ibérica, nas Baleares, como excepcións, nubosidade, como decíamos, en Galicia, na zona do Cantábrico, onde incluso podría haber algunha lixeira precipitación, debido a que aí sí que nos atopamos nesa zona intermedia entre altas e baixas presións. Tamén en Canarias se agardan intervalos nubosos e a probabilidade de algunha precipitación que, en caso de habela, vai a ser moi lixeira. Tamén podemos destacar a formación de nubes de evolución nos Pirineos, que tamén poderían deixar algún chubasco de carácter tormentoso, pero, en xeral, xornada bastante soleada. Temperaturas en ascenso, salvo nas zonas que comentábamos que había nubosidade.
En Galicia, no Cantábrico, en Canarias, poden baixar un pouco os termómetros, pero nas demais zonas os termómetros que van en ascenso. E tamén decir que hai avisos activados para a xornada de mércores no interior do sur peninsular debido xustamente a esas elevadas temperaturas por encima dos 35 graus. E para as próximas xornadas o que nos agarda é continuar nese pulso entre as altas e baixas presións. Parece que na xornada de mércores, xornada de xoves, o anticiclón pode exercer tímidamente o seu efecto, pero parece que cara a finais de semana, cara a fin de semana, sí que as baixas presións poden gañar influencia e incluso algúns modelos indican a chegada de algún afronte que, aínda que pouco activa, podería complicar a situación de cara a esa fin de semana na nosa comunidade. Pois ata aquí a previsión meteorolóxica. Como sempre, despedímonos coas imaxes que mandan os nosos espectadores. Moitas gracias pola súa atención.